Eu son hoxe un vello que naceu en Loureiro de Cotobade, no lugar de Insuela. Eu, verdad, iba, claro, a clase de dibuxo. O catedrático de dibuxo que enfermou e foi entonces a sustituílo Castelao. Desde entonces, este Antonio Fraguas foi un amigo de Castelao. Castelao pasaba: "Hola, Fraguas, que tal? Que, como ves?" "Bien, bien, bien." No? Contaba, eu confeso, verdad, que como Castelao dibuixaba e todo eso, para min este saludo era colosal. Eu, para ser das Irmandades da Fala, presentoume Martínez López. E logo, claro, admitido, pois asistín tamén a reunións na Coruña. E chegou un momento en que se forma o Partido Galeguista. Os que estamos vivos, verdad, estamos máis, eu aseguro sempre que foi por un verdadeiro milagro. Eu fun un dos que saliron nas citacións do periódico no Faro de Vigo. Antonio Fraguas Fraguas se presentará en el juzgado militar de Pontevedra. Cando se celebrou a miña entrada na academia, eu non quixen que fose solemne. Eu sustituín a Castelao, dicindo que non debera sustituílo nin eu nin ninguén hasta que viñese, verdad, unha persona tal que fose como Castelao. Sigo coa mesma opinión. Hai personas que foron únicas e que se non hai outro que o iguale, e eu non o igualaba nin con moito. Esta foi a miña vida. Non me metín nunca con ninguén. Non teño reserva contra ninguén. Verdad? Se algúns fixeron trangalladas contra min, bueno, <laughs> se estou vivo para contalo, pero que me importa a min que me fixesen unhas trangalladas, hombre?